visto. A vaca. Onte fun á feira a comprarlle a Elvira unha pedra de afiar pro fouciño. Pero unha vez alí, <laughs> atopei algo moitísimo mellor no que gastar os cartos. Que? Adiviñástelo? Por fin teño a miña propia vaca, amigos. Pero queres pensar coa cabeza por unha vez na túa vida? Para que queremos nós unha vaca, Moncho? Para que vai ser, Elvira? Por favor. Ter unha vaca na casa é como ter un Eroski completo, carallo. Mira, do leite ao churrasco, pasando por todo o que é a nata, o yogur, o queixo, o requeixo e, como non, os clásicos callos. Por non falar que despois de morta podes facer cinceiros coas pezuñas, podes facer, eu que sei, peletería, con todo o pelexo, carteiras co lombo, unha alfombra criminal pa chantar así no salón. Que me dis? Ti es imbécil perdido. Eu xa non sei que carallo fago falando aquí contigo. Eu non sei. Por non falar de que quenta a casa, que falan moito do gas natural, natural. Natural é a vaca, me cago en tal. Eso sí que é un termostático. Non me dirixiu a palabra en todo o día. Ás veces danme ganas de pedir o divorcio exprés e mandar a tomar polo saco. Pasa que vai caro. Que tan mula pode ser a miña Elvira? Menos mal que eu sei onde atopar comprensión e apoio moral. Pois, noraboa, Moncho. Non che cría eu capaz de que deras ese paso, home. Estou emocionado. Xa ves, Puscas, a vida cambia. Sí. Foi mirarnos aos ollos e saber que estábamos feitos o un pro outro. E de que raza é? Amelino, por favor. Sin faltar, eh? De que raza vai ser? A nosa, a legítima, a propia, a de aquí, holandesa 100%. Ah, sí, aí falaches. Sabes, porque eu todas esas fábulas da rubia gallega, da cachena de non sei que, eso eu nunca o crin, eh. A vaca de raza gallega é a holandesa. Que digo eu que lle poñerás o nome como é debido, non? Nada de moderneces. Quero dicir, o santoral das vacas está ben claro, ou rosa ou amarela. Eso nada. Ai, xa me tirei de cabezas a tradición europea. Miña vaca vaise chamar como a vaca sagrada da mitoloxía suiza, Milka. Ah, sí? Sí, oíno falar eu cando estive alí. É unha vaca que vive nas montañas e é de cor lila. Sí, señor, carallo, ti sabes. <laughs> Algo lin. Poucas veces me sentira tan respetado na de Puscas, eh. Onte mesmo eu era Moncho de Elvira, vaya por Dios. E hoxe son Moncho, o dono de Milka. Grazas, cariño, grazas. Acabas de ganar unha alpaca. Agora tes que buscar un prado para pacer. Teño, porque Elvira non ve con moi bos ollos que a teña na eira de atrás. Home, normal, Moncho, normal, porque a vaca quere campo aberto, entendes? A vaca quere erva fresca. A vaca quere estrelas no ceo, porque agora a vaca non é unha mascota para ti. Ti eres un gandeiro. Ti tes unha responsabilidade para con ela, entendes, Moncho? Puscas tiña razón. Son gandeiro, eh? Ou que son? Ademais, Elvira non quería a vaca na casa, non? Pois xa está. A aventura está a piques de comezar. Aí vou! Pero como que marchas? Onde marchas, ho? Vou ás terras altas, cariño, máis alá de Vimianzo. Volverei cando cambie a estación. Mentres tanto, teño pensado percorrer o territorio cara ao norte, buscando pastos pro meu gando. E podo ir contigo? Non, fillo, esta non é unha viaxe pra un rapaz. Pero que viaxe, home, que viaxe? Se queres erva para a vaca, cóllelle unha alpaca na de Pepucho, pago xa eu, ho. Ai, alpacas. Que tan pouco dotada está a miña Elvira pra épica do gandeiro nómada. Peor pra ela. <laughs> Así que o señorito quere varias semanas. Varias semanas. Non, non lle chega con unha nin dúas Quere varias. Efectivamente, don Anselmo. A viaxe que vou emprender non ten data fixa de volta. Mira, mozo, non che meto agora mesmo unha patada no cu, porque sinto certa curiosidade. Onde vas de viaxe? Vou en busca de pastos, don Anselmo. Pastos. Vou levar o meu gando ás terras altas, máis alá de Vimianzo. Caramba, Moncho. Non sabía nada. Gando vacún, supoño. Home, por favor, don Anselmo, claro que sí. Non me confunda cun vulgar ovelleiro. Natural, natural. E vas ti só? Eu e o gando, en principio. Que osadía. Envéxote, Moncho, francamente, envéxote. Se eu puidera camiñar co gando polos cumios dos montes, o cheiro a tomillo, as silveiras, as estrelas. Irás armado, supoño. Faltaría máis. E daslle así unha volta e volves co teu fío. Sí. E outra vez así, engancha dúas e tres. Familia, chegou a hora da despedida. Polo noso señor. Ven, ven, fai o favor, polo menos sal pola porta de atrás que non te vexan os veciños, sal pola Que tan ignorante es, Elviriña. Kevin, chegou a túa hora, rapaz. Quedas ao cargo da casa. Coida da túa nai. Levarás comida polo menos, non? Latas de xudías e moito café de popa. Non me fai falta nada máis. Papá, toma, isto é para ti, doume un milucho para que cho dera. Sei que é un instrumento musical, sei que o tes que poñer aí ao lado da boca e sei que o tocan moitos vaqueros. Xa sei como se fai, Kevin José. Familia, acordareime toda a vida de vós. Pero ti que acabo de pasar a morte. Marchei feliz, pensando que a miña vida cambiara para sempre, que atoparía a liberdade neses espazos grandes, abertos, esas praderas, as terras altas, que dormiría co meu gando baixo as estrelas. Nada de nada. A cousa non foi exactamente como eu pensaba. Este país non ten amaño, amigos, dígolo eu. Leira cativa tras leira cativa. Dios, non hai ni unha mísera pradera xa de aquí a Carballo. É o que ten o minifundio, Moncho. Prolifera. Ah, é todo electrificado, eh. Todo electrificado, nin que gardasen un tesouro, carallo. Mira que eu levaba uns alicates, como facemos todos os gandeiros, para cortar os alambres de espiño. Pero nada, levei cada pistonazo, pensei que quedaba no sitio. Entón de pastos salvaxes, nada. Nada, Pusquiñas, nada, nada. Nada, cando non é polos pastores eléctricos, é polos muretes de pedra, eh? Así de altos, así de altos. Pa gardar catro repolos e sete grelos mal postos, coño. Sabedes por que os poñen así de altos? Porque, polo visto, é a altura que non dá saltado a pobre vaca galega. Ah, malaches pos con, malaches. E Milka que? Onde a deixaches? Milka, miña pobre quedou no único sitio virxe que queda en Lameiro. Un lugar ao que aínda non chegou a civilización, menos mal. Deixeina na Recollida, a miña finca. Home, non é exactamente o que se di unha pradera tipo Arkansas, pero é o que teño. Pero como fas iso? Estás tolo. A Recollida é o lugar máis contaminado da comarca, Moncho. Paulino, por favor, non exaxeres que non é para tanto, eh. Como non é para tanto? Home, pero ti onde pensas que van parar os aceites do polígono, eh? E as máquinas do Purín? Donde limpan as máquinas do Purín? Home, por favor, si todo Lameiro leva alí a merda toda canto lle sobra. Onde pensas que nacen alí os somieres e os tambores da lavadora, carallo? Moncho, por favor, a Recollida é un vertedoiro. Home, visto así. Visto así, non, Moncho. Lino ten razón. Se lle queres algo a esa vaca, deberías ir a rescatala. Milka non merece iso, por favor. Ten razón. Dios, que fixen. Espera, Milka, que vou por ti, cariño. Demasiado tarde, amigos. Cando cheguei alí, xa non quedaba nin rastro de Milka. Desaparecida total, tragada como a tantas outras cousas polo apetito insaciable da braña da Recollida. E moito apetito desa finca. Nin carne, nin coiro, nin nada. Alá vai todo el vino. Esa finca había que sellala como fixeron con Chernobyl, con ferralla e cemento armado. Aí. Ah, eso nada. A culpa non é da finca, Elvira. A culpa é deste país noso, que xa non é país para gandeiros. Dios, acabaron con todo, nin praderas, nin vacas, nin terras altas nada. O progreso acabou co cowboy. Mala, meu rei. Xa verás como enseguida atopas algo para consolarte. Mira, non quedou nada, nin sequera un óso para ter un recordo ou algo. Sí, algo quedou, sí, pero xa está comprometido. Que línea ósea tan elegante tiña. Ah, ben se ve que era de raza. Era, home, era lista, lista como un allo, como un chimpancé, cara. Como se botaba pa atrás cando levei a Recollida. Normal, Moncho. Seguro que presentía algo. Pero bueno, ti non te preocupes. Que aquí vai descansar en paz. Vou colgar alí detrás, na entrada do váter. Moncho, tes algo que has te despedir dela? Veña, vamos, amiga Milka. E a partir de agora, cada vez que vaia a mexar na de Puscas, mirarei un cacho pro cráneo da miña Milka e pensarei na futilidade da vida e na desgracia dos minifundios que aquí pos contos. Ai, miña Milka, canto te extraño.